Señoras, señores, benvidos. Estamos a Benres no Voltas co Prato. Benres, eu diría, o Benres anterior ao mellor día do ano. Porque mañán é o 15 de agosto, mañán é o día da Santa María, mañán é o día no que hai máis festas de Galicia. Encima, claro, coincide a sábado. O sea, vaya 15, vaya 16, Vaya Santa María, vaya San Roque que imos ter esta fin de semana. Así que, señoras e señores, se están ca familia, disfruten, pásenlo ben, compartan, espallen amor e, por suposto, coman moitísimo, porque neste programa aquí o que vimos é a cociñar e a comer. Por iso, nos tedes que seguir en @voltascoprato. Aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que hoxe veñen cociñar neste 14 de agosto, véspera da Ascensión de Santa María, don Xulio Mato, Merchi Rodal. Un aplauso para eles. Vamos. Taca, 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 taca. A ver, algún de vos ten festas esta fin de semana? No. No. Sodes, como diríamos... Si tes, pero non vas. Si, vou o domingo, porque mañana teño unha boda, pero domingo tamén temos. Vos, en Arzúa seriades calderilla. A xente que non ten festa na Santa María, calderilla, verdad? Claro. Temos en casi todas as parroquias de Arzúa. Hai un montón de parroquias en Arzúa onde teñen festa pola Santa María, e nós, Santa María de Arzúa, entre elas, somos unha. Por certo, temos un sorteo activo. Recordade que a Begoña cruzáronse os cables, volveuse tola de súpeto. Xa estaba, pero volveuse tola de súpeto e dixo: "No, vou fazer un sorteo, comida para 2 persoas ou cea no meu restaurante." A full. A full. Entón, nós, como somos 2 persoas, compartimos o sorteo para que lle chega máis xente. Así que participade no sorteo de Begoña Vázquez porque podes gañar unha super comida ou cea no seu restaurante. Merche Rodal, como ves? Eu quero ir ao restaurante de Begoña. Hai que participar. Ti non podes Ti participar. tes- No, Ti vas ter que... eso está, pero eso está nas bases. Ti vas ter que pagar. Ti tes que ir de pago, sí. Tes que ir de pago. Irei, Begoña, irei. Ou non estaría nada mal que alguén se lle pasase pola cabeza sortear noites do hotel. Podería ser. Vou pensar, vou valoralo. Eso é que non. Eso que sí, o que pasa é que teño que darlle forma. Home, claro. Vale, hai que A ver, darlle forma ao así sorteo. Xulio Mato, onte pasou... Eu non teño nada para sortear. No, pasou unha tarde malísima porque perdeu. Non teño nada para sortear. Siguiente pregunta. Ves a gañar. Home, claro, eu veño sempre, o que pasa que onte non me saleu. Bueno, pois nada, veña, vamos cociñar, señoras e señores. Benvidos ao Voltas co Prato a ver que nos trae Norma da Estrada. Son Norma da Estrada, estamos en verán, somos festeiros, vamos de festa en festa, gústanos comer as rosquillas, como as hai de tantas clases, somos tan larpeiras, molladas, grandes, redondas, pequenas. Eu non sei facelas, entonces veño aquí hoxe para ver se estes cociñeiros me dan unha maneira de poder facelas. Saludar a toda a xente que me conoce e, sobre todo, a miña familia, a miña nai, que me estará mirando. Piquiños, vémonos. Veña festa, veña alegría. Opa, aí está! A máis grande! A máis grande! Ana Quiro, A máis grande. Señoras e señores, estamos na véspera das festas, xa estamos en festas. E que hai máis significativo dunha festa en Galicia? As rosquillas. As rosquillas. Por lo tanto, nós hoxe... E os churros. E os churros tamén. Bueno, moitas cosas, pero as rosquillas entre E o churrasco. Que sí, pero as rosquillas entre elas. E os gaiteiros. E as charangas, e as orquestras, e demais, e ese un vermú. Pero nós, como somos un programa de cociña, imos facer rosquillas. Así que, Merchi Rodal, a deusa das tortas, e hoxe deusa das rosquillas, e das tortillas. Das tortillas. Das rosquillas. Con que va a sorprender a Norma? Pois como temos feito tantas rosquillas de tantos xeitos diferentes, busquei inspiración por outras partes do mundo. Oh, E resulta que en Italia fan unhas rosquillas diferentes así, porque levan, sabes que levan? que levan. Pataca esmaguchada, Xa que sei din que cales queden máis así esponxadas polo medio. Xa sei cales Entón son. vou probar facelas. Son as do sur de Italia, as de Nápoles e por aí, Sí. verdad? Gracia napoletana que lle din. E como Norma dicía que quería aprender a facer unhas roscas así grandes, estas son enormes. Son grandes, son tamaño nome comercial donuts. Incluso Máis grandes. Esos quedan pequenos, ao lado do que imos facer Incluso nos máis, aquí. o sea que atentos porque as roscas, xa non rosquillas de Merchi Rodal, vai dar gusto velas e vai dar gusto comelas. Xulio Mato. Moito máis fácil. Moito máis fácil para Norma e para toda a xente que non temos nin idea de facer rosquillas. Claro. Masa follada. Sí, comprada. Comprada. Moi importante, comprada. E un poquinho de manteiga e mira que poquinha cousa. Un pouco de ovo para pintar, unhas xemas e vamos facer unha pasada de rosquillas de Alcalá.
Seguro? No sé por qué pusieron. Pues son de Pues están Alcalá muy de ricas. Henares. Pues no sé si de Alcalá de Henares o de Alcalá Meco, pero... De Alcalá Meco. Pero muy ricas. Deben ser típicas de Madrid, por lo visto. Están tanto Henares como Entendo como Meco están tan pegadas. Pero bueno, súper ricas, súper sinxelas, xa verás, teñen 2 baños diferentes, un glaseado e ese baño que dixemos de yema, rico. está súper rica, xa verás. Pois mira, É moi sinxelas. casi me están entrando ganas de empezar contigo, por ver as sinxelas que son, Ti mesma, xa verás, é que son moi fáciles, Pois, señoras, señores, iba a decir tortillas outra vez. Rosquillas de Alcalá contra Gracia esta napolitana que vai facer Merche Rodal. Facemos rosquillas, no voltas co prato, marchamos con Xulio Mato, o de Alcalá Meco. ¡Tómalo! Isto que é? Este é Ortiga. Ah, vale. Veña, un bailiño aí, Xulio, así. Ortiga, grandísimo. Isto é moi de festa. Toma. Non podo retrasarme moito que se me canta o chisme. A ver, veña, vámonos, que non ten tempo, hostia. Bueno, mira, unha masa follada rectangular de supermercado, vale? Sí. Vamos a partir en 4, entón vamos a ir máis ou menos á mitade. Fuches máis menos que máis. Bueno, é igual. Bastante máis menos que máis. No, que isto engaña. Sí, tes razón. Home. Bueno, é igual. Vamos, trátase, é para que se vexa o sistema como é, vale? Mira, aquí teño manteiga xa Derretida. Unha brocha. Entón, agora o que vamos a facer é pintar. Pintamos unha. E agora, como sí que ten razón Cañotas, que non me sale ben o corte, vamos meter esta polo medio, vale? Vamos a meter esta polo medio. Vamos, ver, estirámola un pouco para compensar, hombre. Veña, é outra capa. É para que se vexa como é, que total, se non vai haber tempo de facelas agora, entón é para que se sepa o sistema como é, vale? Ahora vamos con Porque xa outra estás vez. feita, sou. Teño aí unha cousiña feita, sí. Mira, pois estas dúas iban ben. Vou recordar á xente da casa o número de teléfono porque non o dixen, entón seguramente esteades pois agobiadas, sen sabelo. 881-365536. Ese é o noso número de teléfono, así que chamade, por favor, que queremos falar con vos. É moi importante. Unha cousa que me repetiu hoxe, unha das miñas xefas. Dille á xente que, por favor, isto é por favor, é en serio, dille á xente que cando chame, que diga se quere concursar ou non, ou falar con nós, pero o máis importante é que deixen o nome e o teléfono. Claro. Porque se non temos nin o nome, nin o teléfono, non podemos contactar con vos. Así que, por favor, deixade o nome e o teléfono, o sitio onde chamades e demais, 881-365536 e podedes gañar 50 euros. O voltas co prato. Eurazos. 50 eurazos. Bueno, a ver se está Que ben. veñe moi ben para mañá. Bueno, mira, isto que estou facendo... Está máis centrado. Sí, isto que estou facendo... Sei que tamén se pode facer con ovo batido, vale? Como? En vez de manteiga. Ah, en vez de manteiga, vale. Claro, pero como o mil hojas, o mil follas a masa follada non é máis que masa de manteiga, Sí. por eso interpretei eu na receita que me pasou Gloria, que era con manteiga. Vale. Pero bueno, pódese utilizar manteiga ou ovo batido, Veña, xa estamos un poquinho máis cerca, ves? Entón pintamos. Entón, que vamos a facer? Necesitamos, mira, colle esas dúas cousas que temos aí. Vamos a decir en defensa estas... No, que as collas as separes para explicarche. Vamos a decir á xente Nas mans. en defensa destas rosquillas que está facendo Alcalá que son fáciles de facer, Moi fáciles, claro, por eso. Non teñen ninguna historia. Bueno, Norma porque- dixo que non sabía facer. Bueno, pues hai un montón de xente que non sabe facer, eu entre eles. Entón, mira, aí tes, a túa izquierda tes o molde que vai facer a circunferencia exterior, o círculo exterior das nosas rosquillas. E a túa dereita, co que vamos facer o buratiño do medio, vale? É un cortapastas e unha boca dunha manga. Queres que o repita, que me quedou ben? Veña. Di, A túa izquierda temos o círculo exterior da nosa rosquilla. E a túa dereita... Moi ben, Cañotas. E a túa dereita o círculo interior. Entón, mira, témolo así xa. Bueno, aquí paseime. Non tiña que haber pintado esta. Pero bueno, grazas. Grazas. Esta non tiña que haber pintado, porque púxeme... mira, nunca un azafato así hubo no teu Vegacho. No, é que non veñan moitos. Entón, mira, atende. Mira, ahora o que facemos é, con a axuda dun rodillo, facemos un poquinho de presión para que se una todo ben. Teño que marchar con Merche, xa veu pa aquí Merche, No, porque... estaba vendo, a ver Espera, como que che vou cortar como unha e era. xa está, mira. Vale. Collemos. Cortamos, espera, primeiro, importante ter onde pousar. E pousa. Mira, vamos a poñer esta aquí, Aí está. cun papeliño de forno. Está chulo, porque é como faceles distintas. É que é moi sinxelo. Que é de toda a vida. Está guai. Mira, É gracioso. cortamos.
aquí xa nos ven. Vale, entón esta xa, ves, xa temos o círculo de fora e agora ca boquilla, a parte máis estreita, dámoslle polo medio, giramos un pouquiño e xa nos queda aí. Isto podémoslo fornear tamén, queda moi rico. Para comelo. Claro. Moi ben. E xa están? E xa está. E despois vamos a pintar con ovo e van para o forno. Ostras, pois hoxe, a verdade é que hoxe ves No, esfolado, pero despois teño que facer os baños. Traballazo hoxe, ves, vamos. Son as Recordo mesmas que estás así. Ves cansado, Os brazos cruzados. pero mira, eu xa vou facer o meu traballo, que é deixarte aquí. Vamos con Merche Rodal. Eu teño unha pregunta para sí? Xulio. Son como as que se venden, que son cadradiñas, que se venden nunhas caixas moitas veces azuis. No, porque esas van molladas nun almibre. Esas son do sur de Galicia fanse moito esas, verdad? Sí, as de... E máis en as torgas de masa follada, non son esas, sí, é Sí, verdad. esas están super ricas, Sí, As dos están señores boas, que che cambio das ventanas. a mí me Das ventanas. O das ventanas, sí. O do señor que che cambia as ventanas, moi ben. Veña, vamos con Merche Rodal, tira para lá, anda. Por eso quiero Bueno, Ana Quiro. a romerías Galegas. a romerías en Xévere. Ana Quiro, vamos, outra ilustre de Arzúa. Bueno, a máis grande, A máis grande ilustre de Arzúa. Esta nosa Joder. romería. Quero entender a tua máis porque me acabo de emocionar escoitar a Ana Quiro. Venga, Bueno, fálate. a ver, conto chentón. É como unha masa fermentada. Isto teño aquí o fermento que está collendo un pouco de forza con azúcar e con leite. Leite morno que quentei, que cei aí, vale. que cei un pouquiño. Entón aí estaba traballando o lévedo, co azúcar e co leite. Teño aquí as patacas, que teño que machucar un pouquiño, porque é o que fai diferente estas roscas das roscas tradicionais que poden ser as berlinas. E que o que vai facer é que queden máis esponsadas polo medio, non se vai a notar sabor a pataca para nada, pero vai a ser máis suavediño. Bueno, por outro lado teño A reladura de laranxa de limón e teño aquí un bol no que vou a facer todo xunto. Imos. Mira, vai machucando as patacas, anda. Eso dixo a xefa. No. Claro, Pero digo claro. eu a ti, non todo que... No, pero dixo a xefa porque está a xefa, Quen xa é a sei que... xefa aquí? Ti. Vale, pois iso. Fariña. verdad. Ahora, neste fariña botamos a reladura de laranxa de limón. Canto máis reladura, mellor. Facemos un volcán. Cantas saen desta mar? Si teño que decir un 11, número... 12 de 90. Depende do tamaño que as fagas. Eu vou facelas bastante grandes. Entón vai a salir entre 11 e 12. Botamos no medio ese leite morno, co lévedo e co azúcar. Moi pouquiño azúcar, entón son 50 gramos. Sabes que pasa? Que Que che pasa? era mellor, Botamos tamén a manteiga. 50 gramos de manteiga. era mellor que traballara a convidada. En vez de eu que traballara a convidada. Está ben, estás facendo moi ben. No, xa sei que estou facendo, pero era mellor que traballara ela. Por qué? Porque eu non quero traballar. Pero bueno, é un día diferente. Pensa que hoxe é un día diferente. Joder, levo un día e non fago máis que traballar hoxe, Veña. Sí, Vamos unha chamar a locura, unha convidada locura. do día de hoxe. Recibimos con aplauso a Norma da Estrada. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Norma, que tal? Como estás? Arrímate aquí xa a Merche, por favor. Hola, Norma. Hola. Bueno, este Xil Ríos, Ostras, está a selección musical moi a tope, Gusta. Queres facelo ti? No, pero pregunto. Estamos Machucando facendo patacas, só. Ah, ok. unha masa que son de rosquillas, pero rosquillas típicas de Italia. Ajá. Entón, eles botanlle un pouquiño de pataca machucada, porque din que así quedan máis esponxadas. Ajá. Cousa que tamén se pode facer aquí, porque cas patacas que temos... Claro, un día que te sobran patacas aí cocidas, pois faz unhas berlinas. Pois sí, señor, está ben. Leva entón fariña, reladura de laranxa, reladura de limón, o fermento, moi pouquiño azúcar, 50 gramos de manteiga tamén, 2 ovos e esas patacas machucadas. Ajá, E que bonito é traballar en equipo, verdad. Bueno, a ver, A verdade é que sí, para traballar en equipo está ben Patacas agora. pa dentro, veña, que cañetas. traballen os demais. Veña, para Pa dentro. dentro. Patacas para dentro. Realmente era unha pataquiña. 200 gramos, máis ou menos. Vou a traballar primeiro un pouquiño co garfo e despois lle dou coas mans. Vou facer unha bola amasada ben e que ten que levedar. Así esas dúas oriñas, así que colla bo tamaño. Para que aumente. Para que aumente. Estas masas ten dúas fermentacións. Primeiro en bloque e despois, unha vez facemos as pezas, volve a levedar outra vez. Que che parece, Norma? Porque é unha masa, home, canto menos curiosa porque leva pataca. Sí.
A verdade que nunca, non sabía, nunca escoitei que levara patata. Eu tampouco, é a primeira vez que... Pero bueno. Pero noutros sitios, sabes que Sí, en cada sitio fan as de súa súas maneira, cousas. Eu hai claro. que probar a ver como lle sae a eles. Claro. Eu quero dicirche que estas son... Non son rosquillas, son roscas dun tamaño considerable, sabes? Son roscas non para comer 3 ou 4, para comer unha xa está. Bueno. Que vai chegar. Ás veces vale a pena comer unha boa, vale ben, non? Iso é certo, o que fai Merche sabemos que fai moi ben. Veña, vamos ver a Xulio Mato. Vale, vamos. Vamos falar. Festa, veña alegría, veña Bueno. truada, non me gusta. Hola, Xulio. Que tal? Ben, Bueno, moito máis fácil, sí. Atención, atención ao que fai Xulio Mato. Vale, Claro. Norma. Complicado? No, No. No, complicado, Merche. Fácil de facer. Complicou a vida a medio Galicia, hoxe xa. Pero Rosquillas de Alcalá. Mira, masa follada. Sí. Pintámola con un poquinho de manteiga, vamos superpoñendo diferentes masas ata 4 alturas, vale? Sí. E xa temos aquí cortadiñas, mira, con este aro Sí. e con unha boquilla. Entón Vale. cortamos e damos a forma. Ahora vamos a pintar con ovo e o forno. O forno témolo a 200, vale? A 200 Vale. graus e vamos a deixar 15 minutiños. Cafanse na llama, claro. Claro que... É Fanse máis moi rápido, máis porque o seu posible. son masa Claro. follada e así, Home, non ten moita esas historia. 2 horas de fermento de receta de Merchi, nos imos tomar un vermú. Que a Santa María. Sí, xusto, exacto. Eu vou con vos. Claro. Ti non podes. Sí, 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 sí. mentres que bebes, pasa que pode vir que a masa fermenta sola. Ten que atender as súas berlinas. No. Ten que atender. Vos celebrades a Santa María ou non? Eu sí, porque estou de santo. Eres María Norma. Sí, exacto. Ostras, mira, iba che dar os parabéns, pero din que dalo antes de tempo non é bo. Non é bo. Entón douche case parabéns. Vale, perfecto, me vale igual. Mañán é o teu día, así que Sí. eso, case parabéns para o día de mañán. Que guai, Gracias. que chulo, Pois que sí. chulo, guai. moi ben. A Ai, verdad que A sí. primeira María desta semana xa. E a miña filla tamén. Tamén? Porque ella Iza María. Xa temos... No, vos tamén tedes un pouco de tara cas Marías, No, son unha Isela nada máis. Nada máis, Nada Estamos dando máis. conta que a miña muller tamén é María Belén. Moi ben, ben. Pois era un detalle que mañá lle Pois sí. dixeras Pois. algo, Que lle deres un Moitas ramo de gracias, flores. moitas gracias, Norma. Para salvar un matrimonio. A nosa subdirectora Gloria é María Gloria. Pois Madre tamén, mía. tamén Vale. así. María Gloria. María Gloria, que si che di María Gloria, ti non flipes que eres Julio José. Sí, sí, pero, coño, oi carai. Bueno, o tema. Si che dicían 200 graus. Julio 15 minutos. José. Julio José era cando estaba meu pai enfadado. Era cando decía Madre nombre e mía. apellido. Ah, No, nombre completo. nombre completo. Pa que 15 espabilades. minutos. 15 minutos, 200 graus. Abre aí, Vamos. Norma, por favor, fai Sí. favor. Vamos, cuidado, que bota un calor. Dá calor, Sí, sí. A Cuidado, verdade que que eso ferve, eso ferve. Vamos alá. cerramos. E mentres vou empezar co baño. Mira, vai levar 2 baños diferentes. Un de yema, que mira, teño aquí 80 gramos de auga e 125 de azúcar, vale? Vámonos poñer a cocer. E temos que deixar que coza ata que chegue a uns 118 graus, 118 a 120 graus. Como sabemos? Vámonos ver despois, vale? Sin termómetro. Vamos a calcular máis ou menos un marxe de error de 4 ou 5 graus, vale? E xogando como xogáramos aquela vez, Sí, acordaste? a ver o fío. Ah, que teña cando o fío. teñamos o fío. Como se chamaba? Punto? Punto hebra. Punto hebra. Punto hebra. Entón, mentas, o que temos aquí son as 4 xemas que non fai falta batilas, simplemente as mezclamos ben, vale? Vale. Pois veña, Norma, vouche preguntar cal das dúas levarías ti para a casa para celebrar o teu santo, Eu da que- tua filla, quen queires. Calquera das dúas me valdría, pero bueno, haberá que probalas primeiro. É que eso, evidentemente. eso é importante este programa, Porque se probar. non se proban, a verdad que non... Home, non. Evidentemente, Non se sabe. evidentemente. Pois vouche pedir que vayas a hacer o sufrido, despois chamamos, problema. vale? Vale, gracias. Un aplauso para Norma, que está con Norma Voltas Coprato Televisión de Galicia, ben da Estrada. Hoxe cociñamos rosquillas, un asunto no que somos expertos, sí, xa sabedes que hai moita xente, por exemplo, en Abades, en Gondomar, en Novaladouro. Tade atentos e pasade por ali. Polo visto, a nosa tradición rosquilleira empezou na zona de Ribadavia e logo foron aparecendo as diferentes versións que hoxe atopamos en festas ou romerías. Pero, cales son as vosas favoritas? As que se enfornan e levan un glaseado? Co seu toque de anís, buah, que maravilla. Ou as de masa de follado, cun toque máis húmido e larpeiro. Tamén as hai máis pequerrechas, que na zona de Silleda ou Melide chaman os melíndres. Outra delicatese made en Galicia, pero o mundo non acaba aquí. E por iso hoxe probamos receitas de algo máis lonxe, co seu toque diferente. O máis interesante, pois, que son receitas moi sinxelas, que resolven almorzos ou merendas dunha semana inteira. Ideal para estes días de vacacións e de preguiza. Probade, e contádenos cal das nosas receitas vos chistou máis, como sempre, en @voltascoprato, onde estamos para todos e todas vos. Imos con Merche Rodal. ¡Ole! ¡Cho, cho, cho! Se mostra a ti. Mamándolle tamén un bico Ortiga,
Hai un bico Ortiga, Chicho Ortiga tamén é amigo meu. Moi ben, e fai temazos, como este. Veña, vamos coa masa de Merci. Veña, un bico pa Ortiga, pa Chicho. Amasamos, Amasamos. esperamos 2 horas. Esperamos 2 horas tomando vermú, acordádevos. Fomos a tomar o vermú, viñemos de volta e facemos boliñas. Se tiveramos unha báscula sobre 90 gramos, podemos facelas de 60, de 70, de 80, segundo grande que as queiramos. Imos Eso que é facelas como un grandes, tamaño grandes. casi, bueno, casi puño, man, sí, así un pouco máis. Bueno, Sí, vale. entón máis ou facemos menos. o buraco no medio e empezamos a abrir. Van levedar outra vez, o sea que van a volver medrar. Deixamos aí, damoslle tamaño, damoslle Teño unha espacio. pregunta, leva 2 levedados. Sempre, todas estas O masas primeiro con bloque- fermento sempre levan 2 levedados. E o segundo hora cando tal, plas. Claro, sempre chamase así, levedado en bloque e despois levedado peza, as pezas que imos... Bloque, comer. Bloque, peza. bloque, peza. Eso é peza. O bloque este. Sí, Bloque. bloque. Ou queixo, mira pai, parece un queixo. Sí? Azul. Pero non, peza. Claro, Vale, facemos así. cañotas, Merci. Peza. Como era, grafe napoletane. Grafe napoletane. Aí está. Ben. Parecen ser grandes así, verdade? No, pero eu sei que van ser máis grandes. Máis grandes todavía, porque isto non todavía lle falta un montón. Que guai. E despois van fritir. Vanse fritir, vale? Xa está aí eso, además puxeches Puxelle, unha sí. limón, non? E laranxa tamén? Sí, para aromatizar o aceite. Isto porque é moi queda máis. típico tamén, seguramente que o vistes moitas veces na casa, que, bueno, que facían Aceite de en xirasol. calquera das casas, sí. Aceite de xirasol, botarlle aí un pouco de limón, ou de codia de limón, ou de codia de laranxa. Porque aromatizas o aceite e despois quedan máis ricas as cousas que fríes aí. Que guai. Temos que dar un saúdo, a María Blanco, que resulta que ten unha historia bastante curiosa, díxonolo por redes. A ver, Vamos mandar un bico porque cando ve o programa toma un trago de licor café. María, Isto non é broma, dixo ela por redes. Cando ve o programa toma un trago de licor café e cando non ve o programa fai dieta. Non é broma, Que dixo así. riquiña, María. Dixo así, así que Un bico María, para ti. un bico enorme, gracias por vernos. Dá gusto, Moitas así, con grazas. xente que toma licor café cando nos ve e non fai nada cando non nos ve. Que, por certo, tamén mañán está de santo. bueno, tapamos e deixamos levedar. Que mañán María está de Ah, santo. felicidades, María. No, case felicidades. Case felicidades, María. Mañán, máis. Case felicidades. E iso queda aí. Queres ver maxia? Así, en directo? Veña, maxia en Facemos máis. directo. Eso quedaría canto tempo aí? Isto precisa, se foi en bloque 2 horas, isto agora casi unha. Pois veña, quedan así. Así. Aí está, mira. Ahora cambiou, Medraron ou non medraron? Trae. Medraron. Uf. E agora a fritir. Mirada comparativa, Non se Está poden de la vendo coller. perfectamente a comparativa, Dá gusto. Uah, Non se poden coller, vale? Porque se as colles... lía la parda. Sí, rompen. Entón rompes o papel tranquilamente, vale? Estáche cortando, tranquilamente estáche costando. Sí, sabes que ao final do programa sempre empeza a tembrarme as mans e sempre... Pero queres que o fago- cortemos mellor ou corto cheseu? Ou con tisoides, espera. A onde vas? Iba a tirar eso e coller unhas tisoides, non hai? Non hai. Pois o corto así, ó. Que non? Sí, ó, sí. Bueno, vai cortando se queres. A ver, ó. Mira, Sí. agora, non ten que estar moi baixiño nen moi alto, pero ten que facer burbulliñas, vale? En canto empeza a facer burbullas, xa pode sacar o papel. Aí vai. Epa, Toma outra. mete aí. Meto aí? Claro, tranquilo, co papel. Así. Sí. Estamos en cuarto de cociña, Fran. Chegou a túa hora. En canto empezas Ai, a ir o mamá. aceite así, mira, xa Mamá, estou sacamos. facendo rosquillas, bicho, na tele. Bueno, estou fritindo rosquillas. Vale, veña, deixo a Merchi rodar. Vamos con Xulio Mato, para. Despois a noite Vente para aquí. iremos Xil Ríos, outra vez. Bueno, ter festa de carabiola para rematar a la pola madrugada. quero que vixades isto, Quero que vixades isto. No. Isto vai ser unha cousa espectacular. Xulio Mato, Abre, sí. Bueno, 15 minutos, xa refriou. Ostras, como refriaron. Xa refriaron, vale? Mira, sírvenos tanto para isto que vamos a facer como para rellenar temos un bolobán, Vale, mira, entón, rico. vámonos poñer Que chulada. enriba dunha rejilla, vale? Porque Esta, en vas realidad, pintar, xa non? refriou enriba dunha rejilla, Sí, Vale, entón, mira, aquí temos xa
Almibre. O almibre, vale? O almibre, que xa temos no punto, mira. Ah, mira como fai. de Para, revés. quieto aí, a ver se te dan Eso, pillado. dan pillado. Vírete un pouco. Aí. Vese? Aí, que se vexe aí. Mira, Vale, ves. punto de hebra, vale? Uns 115, 116 grados. Vale. Vale? Entón, isto, podemos facer a prova, sempre metemos a culler, non metemos o dedo no almibre, Sí. vale? Porque, Por lo que sea. Porque está a 100 e pico. Bueno, mira, as xemas batidas, e agora o que facemos é como se fóramos a facer un tocinillo de cielo. Ah, vale, Entón, vamos, mesturando. O que facemos é un fiiño e vamos lle dando para que non nos Para calle. que non calle. Quero recordarlle á xente que esta é unha receita tradicional de Alcalá. De Alcalá, Vale. rosquillas de Alcalá. Rosquillas de Alcalá. Entón, mira, cando separamos as xemas das claras, moitas veces nos queda algo de clara pegado. Entón, o que vamos a facer agora, esta mestura vamos a coar. Vamos a coar e vamos a levar ao lume, a un lume xa máis baixo. Isto, para facer o almibre, temos o lume a tope, este vamos a ter máis baixo. Ah. Ahora vamos a ter máis baixo, xa verás. Isto xa está. Vale. Agora o que facemos é coamos. Non falamos nada con Jaime. Jaime, que pasa? Jaime, que pasa? Que tal? Non, que tal ti, como estás? Moi ben. Sí, todo ben, a vida ben en xeral. Sí, bueno, Sí. viernes. Estaba todo caladiño, ¿eh? Hai algo, non sei se hai algo que queiras comentar da túa vida, do que che pasa habitualmente. Hai... No. No? No. Es feliz. Home discreto, Sí, sí. Home Vale, discreto. eso está ben. Vamos a preguntar polo programa. Cal che ten mellor aspecto? É que falando de rosquillas, como as da miña tía beba non hai ninguna. Pois xa estamos. Eu sinto moito, pero... Xa. Tienes que traer para probalas. Así, pouco- dicir... Cando máis rei a min, traio, pero... Xa, é que iso é o que pasa. É que cando Es un pouco compites... pelota a ti, me parece. Cando compites que algunha das túas tías... Pode vir a túa tía. Pode vir, claro que Esperanza pode. xa veu. Esperanza Bego ten que vir a tía Bego. Cuidado, Ya vego. Chamase Bego, a súa tía. Cara Ah, de tía. vale. Beba, está- beba. Ah, beba, beba. Beba, Pensei, Genoveva. beba. Genoveva, vale, beba. Oh, ten pinta, ten nome de fazer moi boas rosquillas, eh? Sí, sí. De Bueno, nome de heroína bien. castellana, Moi que boas beba de rosquillas. Brabante. Sí, sí. Vale, pues nada, a ver que engaña, un bico grande. Veña, outro. Chao, chao. A Bueno, ver, mira, ¿qué? vamos remexendo, ves, ahora teño o lume no 6, No vale? 6 e medio, sí, 6 e Ata medio. que- Sí, 6 e medio, que vaya ata que nos espese un pouquiño. Porque, claro, ahora xa temos aquí xema e todo, é moi arriscado que se nos queime, vale? Por iso temos que ir a lume suave, pero Hai que ter ti. enseguida empeza a espesar, xa verás. Hay que ter tiro nestes momentos. Isto é... Mira que concentrado está, para ser él, Sí, para ser eu, verdad? hasta lle subiu o lume, do Sí, concentrado sí, está. a lo loco. É que non sei que pasou hoxe, que non me detectaba a min hoxe o café. Está todo o mundo pendente para ver como molla as rosquillas, Xulio? Sí, pois xa verás que fácil. Xa verás que Como fácil. molla a rosquilla, Xulio Mato. Mira, xa case espesou. Non ten que ter a textura dunha... Xulio. Ah, como moi... non escoitara. Perdón. Que gracioso. Mira, vámola a botar aquí, botámola en outro recipiente, vale? Ah, mira como sí que che colleu un pouco de aire Colle un tamén. poquinho de corpo, e retiramos, e agora vamos traer isto para aquí por medio. Mira, vámonos a axudar con 2 tenedores. Collemos a rosquilla, a masa follada que Sí. metemos no... Entérrala así. Enterrámola aí, vamos a dar a volta. Simplemente- Incluso se nos rompe, non pasa nada. Se nos separa as capas da, Sí. da rosquilla, non pasa E nada. non debería pasar, non? Non debería pasar, pero pode pasar. E, agora, poñémola Que aí, rico. e aí vai a escurrir a unha rejilla, vale? Eso es probable meter outro no forno. No, Ah. eso agora ten que refriar. Agora deberíamos deixar aí unha horiña. Oh. Vale, este é o primeiro dos baños. Va, necesitas un pouco de máis. No, necesito toda a maxia. Hoxe Entón, vas mira, a... vamos a supoñer que se nos solta un, vale? Va a romper ¿Ves? Que unha. esto suele pasar Faz moitas dúas veces. distintas. No. Lo que facemos é eso, botamos así, sacamos esta parte, porque o propio baño vai nos facer de pegamento. Ai. E agora este, xa o colocamos arriba, Ole. aí queda. E unha de que refríe xa nos vai a... Truco de Xulio Mato, moi ben, Xulio. Unha de que moi refríe ben. xa nos vai Joder. quedar. Que Vale, bonito. entón agora Que temos que espectáculo. deixar que refríe de todo o primeiro baño para botar o segundo. Pero neste caso vámoslo botar en quente. Porque lle faz dous, non? 2 baños. Perfecto. Mira, este sería o primeiro. E agora simplemente o que vou facer é botar aquí un poquinho de agua e zume de limón para Vale, facer un... vou comerche que nada, temos nada, 30 segundos de merche rodar. Mira como vais. Mira como vais. Mira como vais. Oh, Mira, che, como medraron. Esas están se mira se facendo. medraron,
Estas, mentres están todavía quentes, isto é super importante, hai que poñerlles un pouquiño de azúcar, porque senón despois non pega. Que ben ule, Merchi. A masa non tiña casi nada de azúcar, tiña unha masa para 12 destes, tiña 50 gramos de azúcar. O azúcar vai aquí agora. Ule moi ben, moi ben. Uf, pois a verdade é que dá gusto. Voulle pedir a Norma que se levante, que veña con nós, dámoslle un aplauso a Norma, que está con nós na Voltas co Prato de Televisión de Galicia da Estrada. Ven por aquí, por favor, Norma. Mira como ule, verdad? Enormes, Sí, Ule son moi ben, enormes. moi ben. Madre mía, qué grande. Fríense un pouquiño, medraron un montón. Un montonazo. Fritindo sempre medran un pouco máis. Saqueinas e así en quente un pouquiño de azúcar para que collan azúcar. Que guai. Porque estaba dicindo ya Cañotas que a masa casi non leva azúcar. E o azúcar que ten é este que vai Leva agora. máis pataca que azúcar. Leva máis pataca que azúcar. De pataca leva 200 e de azúcar 50. Unha cousa. Pois mira. Gustache a canela? Sí. Poderías botar tamén canela? E hai que mandar traela. Ah, non había canela, vale. Aquí non temos, pero... pero- quero dicir, si poderías mesturar azúcar e canela, non? Sin problema. Pode ser ningún. unha opción perfectamente. Que rico. Pois, señoras e señores, vamos a dar un super aplauso a Merchi Rodal, a deusa das roscas napolitanas. Veña, vamos con Xulio. Bueno, A ver. Norma, mira, xa ten o primeiro baño, vale? O de xema. Isto tamén, Vale, isto e agora, tamén. mira, con azúcar e glas. Mima. Botei un chorriño de limón que sempre lle vai moi ben. E agora vamos botando pouquiño a pouco, así os pouquiños auga, para humedecelo e ter o segundo glaseo. Mañán é 15 de agosto. Estamos facendo receitas para que fagades sobremesas ou para xusto antes do café nas vosas casas. Na palleira, onde facedes a comida familiar. Que tedes ali 57 familiares. Aparecedeslle con estas rosquillas e din, ostras, estiveches vendo onte o Voltas co Prato. Mira que bonito o que está facendo Xulio Mato. Estamos botando o segundo baño xa. Ves, axudámonos así con unha culler. Que bo Aquí pinta. o veramos esperado unha hora, E ahora temos que esperar, pois, polo menos media hora para que isto refríe de todo. Quede tostadinho. Entón tomamos... Espectáculo. No, xa vas a ver como queda ahora. Espectáculo. Queda sequiña a parte de arriba. Espectáculo. Mira, xa verás. Esperamos Súper proposta. unha media oriña. E mira como para sae. este segundo baño. E quédanos Quedan así. así. Atención. Ves? Qué rica. Quedan co baño, pero... A ver si podemos ver de Xulio. Aí, corta, Xulio, corta. Corto. Sí. E quedan Aí está. quentinhas. Vamos a dar un super aplauso tamén a don Xulio Mato, porque así é como quedarían despois de media oriña refriando. Media oriña, seca a parte de arriba e quédanos así. Vamos probar, Queda Norma? unha chulada. Sin problema. Pois veña, chega un momento de Norma, chega un momento de probar, así que pasa para o cabeceiro da mesa a ver que é o que sae daqui, Temos pouco tempo, moito que probar e ganas tamén. Así que, Norma, cando boa che pinta. traen as cousas, Non hai chega o teu fallo. momento de probar. E nós recordamos a xente da casa que nos chame, 881-365536, 50 euriños en xogo para todas e todas. Vexe, nos estás chamando, pero... Norma, ti Madre mía. vai probando, foise a pinza. Vai probando, vai probando. Pois sí, o lévedo. Imos ir a Castro de Rei. A ver, Juan Antonio, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Como estás? Bien, bien. Ostras. No, pero bien. Ti acento de Castro de Rei non tes, No, es que ahora he venido de viaje a Madrid. Vale, está ben. Hai 40 anos, non? Mira unha cousa, gustanche as rosquillas, gustanche a ti? Mucho, las hace mi suegra muy ricas. Y muchas. Joder, que No eran las de Alcalá. No, farás Madrid. de aquí. No, las de Alcalá también las como. Ves? Carai, ves que Estoy listo. cerquita. Muy bien. Moi ben, moi rosquilleiro. Parecense algo a estas? As de Alcalá? Hola, a ver. Parecense algo a estas, as de Alcalá? Pode ser, non? Teñen que parecer Las só. de Alcalá están así como recubiertas. Ves? Ah, Ves? perfecto. Bueno, pois veña, Juan Antonio, vamos coa pregunta de concurso por 50 euros. Compañeiros, vamos coa pregunta. 3 posibles respostas, só unha é a correcta. Cal destes ingredientes adoita levar a receita das rosquillas? A, queixo. B, azúcar. Ou C, ingrediente secreto. Joder, estoy entre dos. Tocouche a pregunta difícil. Venga, azúcar. Marcamos azúcar, espera. Vamos resolver que hai tensión no plató. Correcto, un aplauso por ele. Veña, por Juan Antonio, mandamos un bico enorme, parabéns polos 50 euriños a disfrutar das festas, vale? Venga, muchas gracias. Chao, alo viño. Chao. Bueno, pois veña, Norma da Estrada tenme que dicir xa quen gaña a Voltas co Prato Está moi difícil, deste 14. porque as dúas están para
divinas, pero máis me gustan as de Xulio. A de Xulio Mato de Alcalá, aí está. A de Alcalá. Moi ben. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden co telexornal. Serán mañán Santa María. Chao, chao. Disfruten. Se casi me impresta, véndame un